co de proxectos intercentros, e a mí me toca presentar o proxecto documental integrado que na nosa escola, na escola de Cipas Covas Meaño, se fixo durante o curso pasado. E antes de nada agradecer a bibliotecas escolares estas xornadas, que son todo un luxo e que nos cargan as pilas curso a curso. E bueno, tamén agradecer que convidaran a escola de Meaño este anaquiño destas luxosas xornadas. Teño que presentarvos moi a correr o cole, porque todos os proxectos, todo o que se fai na biblioteca ten que ir paralelo, o que se vai facendo na escola e o que vai demandando a escola. Debemos de estar ao servicio de toda a innovación, de todo o pasiño que se vai dando na escola, e a biblioteca ten que estar aí para impulsar. Entón, bueno, pois as Covas Meaño neste momento pois, é un cole que está no entorno rural, dunha liña. Temos 160 alumnos, unha media pois, de 18, 20 alumnos por aula. Bueno, tamén é característico nestes momentos, é moi, a verdad, moi beneficioso para o centro que o claustro, o equipo directivo, orientación e o equipo de biblioteca temos unha estabilidade e estamos moi unidos, camiñamos xuntos, a verdade, e iso, bueno, pois que como que sopla o vento a favor e estamos aproveitando o momento porque é maravilloso. E despois que o curso pasado renovamos o proxecto educativo de centro e deixamos ali plasmado e moi claro que o colexio está camiñando cara a unha transformación. Queremos ser unha escola do século XXI e vamos camiñando cara a que o sexa. E entón, pois, declaramos que a escola está en tránsito, porque estamos todos aprendendo, probando, e pouquiño a pouco instaurando certas metodoloxías, pasiño a paso. Cos proxectos documentais integrados, que se quere conseguir? Que queremos conseguir fundamentalmente? Pois fomentar o traballo por proxectos en todas as aulas. Ese é o primeiro obxectivo. Antes, pois hai o mellor 5 anos, 6 anos, no cole se decía, nas memorias de biblioteca constaba así, a verdad que eu agora recoñezo que era como un engaño, como unha trampa, non era certo, que se facían PDIs. E a ver, pois sí, fixemos sobre viaxes, cousas moi bonitas. Se fixeron actividades, a mascota iba de viaxe por todos lados, había fotos, no entroido nos disfrazamos todos, pero despois decíamos, cantos proxectos se fixeron? E só había un par de aulas, unha aula que fixera un proxecto que ainda por riba non compartira. Entón non nos engañemos, un proxecto documental integrado non é que no entroido nos disfracemos todos de eso, é que realmente se fan proxectos e se trata de que intentemos fomentalos nas aulas. E intentemos o equipo de biblioteca apoiar aquelas aulas que, o mellor, aqueles mestres, mestras que nunca fixeron e que teñen un pouquiño de medo a dar o paso, pois orientalos, axudarlles. E entón, bueno, pois, sobre todo o obxectivo non o debemos de perder de vista e é que se perde ese medo ao traballo por proxecto nas aulas. Tamén sabemos que o traballar por proxectos pois, estimula a adquisición de competencias claves por parte do alumnado, ás veces incluso máis das que tiñamos pensado, porque como parte das súas preguntas, e as súas preguntas son do máis diverso, pois ás veces non tiñamos pensado mellor traballar unha competencia matemática ou de outro estilo, e xurde, porque ao final, prácticamente no longo destes anos, temos visto que se traballan todas. Despois, claro, fomentar o uso da biblioteca escolar como fonte de recursos de información. Se a biblioteca está ben dotada de libros de consulta, de material para buscar información, tipo tablets, tipo ordenadores. Si a biblioteca inspira, pois é o lugar máis idóneo para facer estes proxectos. Entón, deberá de ter moita vida nestes PDIs. Tamén facer partícipe a toda a comunidade educativa. Mostrarlle ás familias as novas metodoloxías ofrecendo resultados. Cando introduces nunha escola novas metodoloxías, as familias ás veces lles dá un poquinho de vértigo e din, sí, moi bonito, pasa moi ben, moi divertido, pero e que aprende? Bueno, pois eu creo que nós podemos axudar a que o entendan e mostrando o resultado final dos proxectos documentais entenden moito do que os nenos lle chegan contando a casa e do que nós tamén lle queremos transmitir. Despois, ao final de todo, rematarei cun vídeo onde se ve esa visita ás familias, ese resultado final. E, bueno, están encantadas e entenden moitísimo todos esos avances que se fan na escola gracias a esa mostra. Neste caso, como o proxecto era Construímos con Coviña, que Coviña é a mascota, pois ademais
quisemos aproveitar para fomentar unha actitude crítica e construtiva no alumnado. Aproveitamos para todo o que ten que ver co emocional. Entón, pois, bueno, quizá esa frase máis repetida por parte dos profes cando había conflitos era: estás construindo ou estás destruindo? Aproveitamos moito por aí de que estamos aquí para construir e construir todos xuntos. Entón, bueno, o tema da construcción non levou a moito máis alá incluso que do propio proxecto sobre arquitecturas, construccións que eles tiñan, tamén na parte emocional. E despois xa levamos un tempiño facendo estes proxectos e sabemos que ao final son proxectos comuns de cole, que fan escola, que nos unen, que nos xuntan, que nos ilusionan, incluso nos emocionan. Entón, agora non poderíamos concebir un curso sin facer este tipo de proxectos documentais integrados, porque realmente os disfrutamos toda a escola. Normalmente nos organizamos así a grandes rasgos. O primeiro trimestre intentamos sembrar curiosidade e motivación hacia ese tema. Non se descubre, ainda que os profesores solemos decidir en xuño, no claustro de xuño, no último día, o tema, e vai un pouco en base ao que detectamos no alumnado, onde podemos tirar. O curso pasado as mates deron un paso moi grande na escola, entón, por iso tamén quisemos tirar da construcción. Este ano estamos con puro teatro, porque tamén nos parecía algo moi interesante a traballar con eles. Non se descubre hasta que se abra a biblioteca. O 1 de outubro se inaugura a biblioteca e con eso descubrimos todo. E sembramos durante todo ese trimestre curiosidade e motivación hacia o tema que se trate. O segundo trimestre é máis de elaboración deses proxectos nas aulas. Non paramos nese trimestre de buscar información e buscar pensar nas preguntas. Facemos os proxectos en sí, dentro das aulas. E o terceiro trimestre é cando nos centramos nese resultado e nesa visita das familias, que comezou hai 4 cursos, porque era arte, e ao final decidiríamos convertir a escola nun museo. Pois agora vamos convertindo a escola en función dos diferentes temas. Neste caso, dixemos, visita a Expo Coviña. No primeiro trimestre, vou a plantexar as actividades que facemos na escola, pero seguro que de curiosidade e motivación se vos ocurren moitísimas outras. Nos este ano, por exemplo, co teatro, aquí non está incluída, decidimos, por que non aparece alguén, fai unha performance e rompe esquemas. Bueno, calquera proposta que tire da curiosidade e motivación sobre ese tema, se trata de eso. O primeiro objetivo é ese, que se entusiasmen sobre o tema que toca nese curso. Entón, non solemos comenzar o día de inauguración da biblioteca con que a mascota peta nas portas, sin que les avexan, e deixa unha caixinha que está cargada con un libro, que ten que ver ese libro co interese co tema, neste caso había un libro de construcción, e deixa cartas, deixa unha carta para a clase e deixa unha carta para as familias. Se lle reparte ás familias esta carta para que as familias tamén ese día descubran cal vai ser o tema do curso e tamén as queremos involucrar neso. Tamén coincidindo con ese día, a nosa mascota a disfrazamos. Ahora xa temos unha máis de peluche que nos fixo unha nai, a verdade, bastante máis bonita. O ano pasado tiñamos unha máis así, un poquinho máis arcaica, pero a disfrazamos, neste caso de constructora, e temos a bibliografía comprada para ese día e descubrimos o tema da construcción. Tamén lle estamos deixando un panel de ideas sobre o PDI. Que te apetece facer? En canto se descubre o tema, que os nenos e nenas tamén aporten. E temos collido daí, porque es que sempre teño muitísimo que aportar. E van escribindo. Tamén temos propostas de colaboración ás familias. Entonces, claro, se a construcción, lle pedimos unha cartiña, traede este mes, por favor, construímos castelos de area cos nosos fillos. Traían fotos de castelos de area, construímos con palillos, cando foi a paz, aparecen fotos, grullas de origami, e, bueno, intentamos non saturar, porque tamén lle pedimos outras colaboracións na escola, entón, aí uns cursos facíamos cada mes, ahora estamos facendo máis cada 2 meses, aproximadamente. Ainda así, hai un grau alto de participación.
Isto foi proposta para as titorías, era a porta do mes. Cada clase decoraba a súa porta cunha construción. Para non duplicar esforzos, a maioría das clases, como decoraban a porta xa, era o proxecto que iban a facer no seguinte trimestre. A ver, esta proposta, máis que do primeiro trimestre, foi de todo o curso, porque era a porta do mes. Entón, cada mes iba descubrindo unha porta. Que pasa? Que con esa porta que se iba descubrindo, nas outras titorías, se traballaba esa obra. Entonces, se traballaba tanto en expresión escrita como, en coñecemento, de búsqueda de información, e traballábamos, nos especializábamos na Torre Eiffel, porque tocaba, e que te pasaría se foras a Torre Eiffel e con quen irías, e entonces tiramos a escrita, por exemplo, non? No cole temos instauradas exposicións orais diarias en toda a primaria, que preparan coa colaboración das familias. Facemos o guión de cada exposición oral na escola, un guionciño sencillo, e ese guión o levan a casa e as familias colaboran, tamén encantadas, e preparan exposicións o encargado deste día, o encargada, e nada máis chegar a clase, fai esa exposición aos compañeros e as compañeiras que se valora para ir mellorando no que é exposición oral. E, claro, tiñamos que facer, en todas as aulas se fixeron exposicións orais sobre construcións este curso. Tamén, no plan anual de lectura suele ir recollido todo, pero sempre aparecen cousiñas nas que non contábamos. De repente sabíamos que en Vigo era a exposición de Leonardo da Vinci, quixemos aproveitar o momento, construímos inventos e tiramos pola construción de inventos. Todas estas saídas que facemos, recoñezo que na escola estamos cambiando un pouquiño, cada vez estamos facendo menos. Facemos menos porque temos como proposto que si se fai é que antes se traballou o proceso, porque senón ao final era unha chuvia de visitas que algunhas non daba tempo a que deran rendimento. Entonces, estamos indo ás que realmente temos tempo para traballar o proceso e son significativas. Neste caso, si o era. Na escola tamén estamos traballando por contextos educativos de aprendizaxe. Entón, nestes contextos, estamos facendo no último tramo da mañá, 1h10, é unha hora como máis longa. Son internivel, é dicir, por ciclos, o que eran ciclos, juntamos grupos máis pequenos por ciclos, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto, para que tiren uns dos outros. Temos contexto lingüístico, matemático, social e natural, cada profe se encarga dun deles, e todos os especialistas en ese momento están tamén colaborando, porque fai falta bastante axuda. Nestes contextos, intentamos traballar para un fin. Entón, por exemplo, aquí, o fin era facer en primeiro e segundo, construir unha casiña para os paxaros. Claro, ao final se está traballando a construción, pero se están traballando moitos outros aspectos. Entonces, nos contextos educativos de aprendizaxe este curso, claro, aproveitou a construción para moito. Construímos planetas, construímos o sistema solar, ao final é que acabaron buscando proporcións de canta distancia hai, se esta é real, entón acabaron aprendendo moitísimas cousas construindo, non? Aquí son fotos de exemplos deses contextos educativos. Segundo trimestre, elaboración de proxectos nas aulas, o que vos decía antes, nos centramos aí. Pero claro, o segundo trimestre tamén ten o calendario, que quitamos todos os cursos en colaboración co equipo de innovación lingüística, pois hasta o tema, non hai que pensalo máis, o tema do PDI. Aquí, unha foto de un curso que fixo Casas Sorprendentes, non? Claro, e Casas do Mundo, por eso. E así cada curso elabora xa, en moitos casos, co seu proxecto, porque xa está decidido. Día da Paz, claro, as familias aportaron moitísimas grullas de papel para Sadako, e tamén temos instaladas as parellas da paz. As parellas da paz veñen a ser como padriños durante todo o curso que se crean ese día. Entón, sempre facemos un acto en conxunto. Neste caso, os maiores construían cos pequenos grullas, e tamén a maiores das que traían feitas polas familias, ese día foron facendo esos padriños construindo xuntos as grullas. O disfraz de entroido tampouco hai que pensalo. Está claro que esa vai a ser sobre o proxecto final, se non é duplicar esforzos. De feito, estas fotos non son do día do entroido, son do día da visita das familias do final de curso. Xa estaban os disfraces feitos, os guardamos, disfrutamos do entroido e os utilizamos en fin de curso cando é a visita das familias. Elaboración dos proxectos de investigación nas aulas. Partimos, para escollelos tamén lles damos
varias opcións. Saben que é sobre construcción, pero intentamos que escollan os nenos. Ás veces si se ten dado situacións de que hai algún profe que di, es que me rechifla tanto isto que vou a facer. E pois vale, porque eso tamén lles transmitimos. Cando algo nos encanta, non pasa nada. Pero en moitos casos si lle ofrecemos posibilidades. A veces sobre construcción, que temas hai? Chuvia de ideas, veña, vamos. E normalmente están escollendo o alumnado. E partimos das preguntas tan importantes para eles. Hai unha que sí quero resaltar, porque non sempre se inclúen nos proxectos. E, bueno, neste caso, a construcción todavía máis evidente, pero que queremos facer, non só o que queremos saber. Porque que queremos facer, moitas veces facendo, aprendemos máis que buscando información. O que vos decía dos planetas, nos agora co teatro, que sentido tería buscar información, que sí estamos buscando, no meu curso, por exemplo, escolleron títeres, tipos de títeres moi máis, eu non coñecía a cantidad de títeres que hai no mundo. Vale, estupendo, pero ademais, que vamos facer? Vamos a representar. Entón, hai que facer decorado, hai que facer os títeres, e aí están aprendendo tamén. Entón, non nos olvidemos de que queremos facer, porque a mí me parece unha pregunta moi interesante nos proxectos e que tira moitísimo deles. Onde buscamos, onde nos organizamos, que aprendemos. Toca o momento de buscamos información sobre as nosas preguntas. E aquí eu, polo que vexo, pola evolución que fun vendo, hai que ter cuidado de buscamos información, non é busca, que casi que nos falta, búscate na vida. Cuidado, buscar información é moi difícil e temos que estar ali, temos que estar acompañándoos, porque lle estamos pedindo, bueno, a ver, tamén a mí me cadra que nestes momentos estou en primer ciclo, lle estamos pedindo que decidan que é mellor neste caso buscar nun libro ou en formato digital. Dentro do formato digital, que palabras clave? Dentro de eso que atopan, isto non será demasiado científico? Entendes o que lees? Despois, unha vez que atopan a páxina ou o libro que é adecuado, agora non copies, non. Escribe coas túas palabras, que senón non hai aprendizaxe. Entón, temos que ter cuidado de busca. Cuidado, porque necesitan máis axuda que en moitas outras ocasións. Porque senón, eu aí atrás, hai anos, recordo na biblioteca, un profe dicindo, buscade. Estaba el ao seu aire. E de repente, unha nena me apareceu con 4 folios copiados. É dicir, pobriña, o traballo que se pasou que en realidad non lle serviu para nada. Temos que ter cuidado con esos momentos de busca información, porque aí é cando máis nos necesitan e normalmente aí é cando tiramos do profesorado de apoio. Ao final, os proxectos quedan reflexados en todas as aulas. Tamén, cando queren facer, recollen información antes de facer. Como fago este tipi? E que necesito? E escribo unha carta á familia dicindo, mira, vou a necesitar tela, vou a necesitar tal. Pasos, instruccións, tomo nota. Visitas de expertos cando deciden telas, neste caso sobre China. Aproveitamos o tema de construción, atopamos un sistema diseñado por uns arquitectos en Coruña, sistema Lupo, que son xogos de arquitectura e de xometría para nenos. Compramos o material e fixeron un taller con eles, a verdad que é moi interesante. Tamén fixemos cúpulas con estruturas recíprocas inspiradas nun invento de Leonardo da Vinci, que xa viran de atrás. Neste caso, foi un préstamo da Fundación Rosalía de Castro. Facemos sempre a Olimpiada do Saber con preguntas sobre construcción, neste caso, claro, sobre o tema que toque. Entón, son tamén estes voluntarios, se presentan de forma voluntaria de primeiro a sexto, en infantil o fan con outro plantexamento, vas guiado polas profes. Aquí en os recreos son 6 preguntas, unha pregunta por semana. E tamén, internivel, eles fan equipos que queren, de forma voluntaria. E teñen que contestar esas preguntas. Intentamos que sean o máis competenciais posibles. Son preguntas de búsqueda de información e, se apunta moitísimo alumnado. Tamén aproveitamos para darlle unha volta ao patio. Digamos, a ver que estamos construindo, vamos a empezar a reconstruir o patio. Aproveitamos que viñeron a visitarnos Carme Cols e Pitu Fernández, dos expertos en patios escolares cataláns, xubilados, encantadores, e foron os nenos os que lle presentaron o patio e o que querían.
e estiveron tendo unha larga conversa da que aprendemos todos un montón, porque ás veces tamén, máis que invertir moito, é cambiar a mentalidade dos patios. Bueno, este curso andamos todos con moitos nenos traen botas, traen chubasqueiro, hai un cambio grande de mentalidade, se disfruta máis dos patios. Bueno, vimos que o do patio non era un proxecto de un curso, e aí estamos. Leva tempo e que debe de ser diseñado en gran parte polas necesidades dos nenos e deben ser eles os que aporten moitísimas ideas. Chegounos un barco, porque había un barco disponible, nos lo ofreceron e dixemos, bueno, pois vale, reconstruímolo. E estiveron os nenos reconstruindo, aproveitamos despois tamén un taller de grafiti a cargo de Bella Escola, e convertiron o barco nunha mini biblioteca de recreo. Se chama Mar de Libros, ese barco. Teñen os libros metidiños ali nunha caixa, tapadiños, e van a ler tranquilamente nos recreos. No terceiro trimestre, visita das familias e Espocoviña. Centrámoslo neso, en preparar o resultado final. Pero que nesa preparación tamén hai aprendizaxe, non é só velo. Entón, bueno, que pasa? Que, como decía, tamén cadran outras datas que queremos celebrar. O Día do Libro, construímos un arco do triunfo de libros. E despois pasaron, xa se fixo no mesmo día. E despois pasaban por debaixo dicindo que significaba para eles a lectura, que tipo de libros les gustaba. Cada neno, acompañado da súa parella da paz, iba dicindo. A verdade é que quedamos moi contentos porque pasou todo o colexio por debaixo do arco e ningún neno dixo que non lle gustara ler. Todos dixeron cousas en positivo hacia a lectura e, bueno, a verdade é que foi moi agradable. Tamén diseñamos e construímos a nosa mallo. Está ben que deseñen eles tamén. E fixemos un concurso de capla. A verdade é que dentro das innovacións da renovación do patio, unha delas foi, temos un avó carpinteiro, lle pedimos que nos fixera, non sei, miles de tabliñas destas. E eso se fai rápido. A verdade que é un dos xogos o que máis collen no recreo. Témolo nunha, bueno, pois ali moi a man e todos os recreos se están construindo con el. Entón, ao final, este curso decidimos facer un concurso de capla e no día da visita das familias votaban a ver cal lle gustaba máis. Ao final, os proxectos que fixeron por salas foron estes. Pirámides de Sito en 3 anos, Camiño de Santiago en 4 anos, India en 5. En primeiro era a Torre de Pisa, o que pasa que fixeron como un xogo tipo adiviña, entón non querían decilo hasta o último momento. En segundo, Casas Sorprendentes. En terceiro, Grecia. Cuarto, Francia, China. E os especialistas tamén, muros musicais, construíron instrumentos, fixeron maquetas deportivas en educación física, vidreiras en religión e un xardín vertical en PT, en talleres de PT. Claro, chega o momento da visita e decimos, pero todo evento debe de que ter publicidade. Entón, normalmente deixamos o equipo de biblioteca este panel ali na sala de profes. Dicimos, cada un que se apunte. E se van apuntando. Pois alguén que non traballou o cartel durante o curso, o mellor como na escrita, pois di, pois a mí me interesa facer un cartel nestes momentos, que aprendan que busquen un lema, bueno, pois se encarga ese curso e se van apuntando. Tamén anuncios radiofónicos, as invitacións, anuncios en vídeo, que se colgan tamén no Facebook, os anuncios radiofónicos poñémolos polo fío musical todas as mañás nas saídas e entradas. E, bueno, buscamos unha imaxen corporativa, aprenden o que é, ás veces hasta deciden eles, que cores utilizar na imaxen corporativa, que imaxes, bueno. Isto se fai de primeiro, toda a campaña de publicidade. Entón, acaba a campaña publicitaria, bueno, pois, neses momentos xa soltamos os anuncios, por exemplo, pola megafonía da escola, vou poñer algún, como a modo de exemplo. A ver si me accede. Ay, Dios. Ay. Wow! I feel good. I knew that I wouldn't. Benvidas e benvidas a Espocoviña. Os vamos a presentar un programa moi diver. So good. É o 13 de xunio, desde a mañán, en Ceipas, Covas e Meaños. Os ides encontrar cunhas construccións moi divertidas.
Non vos lo podedes perder. Like sugar and spice. So nice. Pero me saen todos os queridimentos, disculpas. Bueno, pois resulta que, claro, lóxicamente estos guións, estas frases foron escritas por eles, todo decide a música, todo eso deciden eles. E, bueno, pois aparecen moitísimos anuncios de radio sempre. Tamén fan este guión, está feito pola clase de segundo, era de tele. O guión é feito por eles, incluso deciden escenarios donde queremos gravar isto, con quen, querían xuntar a todo o colexio final, pois ao final lo dimos xuntado e quedou pois este breve anuncio. A ver agora... Ai, Dios, aí está. Una vez solo. Pois a verdade é que a campaña publicitaria funciona. O problema que estamos tendo é que cada vez nos veñan a visitar máis e non sabemos onde metelos. O ano pasado eran 220, é unha barbaridade. Facemos grupos, ahora vos digo como nos organizamos. Tarefas, ademais de publicidade, pois aproveitamos, hai que quitar partido a todo isto. Os nenos están motivadísimos, máis motivados non poden estar con este resultado final. Entón hai que tirar de aí. Entón hai que facer un tríptico, hai que facer un plano, entradas, cartéis, sinais, mensaxes para ese día, quedan grabados na radio. Esperemos que estean disfrutando da visita, todo este tipo de mensaxes. E despois os de sexto, os que se van ao papelón. Os de sexto é que en quinto, cuarto xa están desesando, cando chegaremos nos a sexto para facelo. Porque fan de guías, eles se encargan de todo. Recollen e reparten as invitacións e van guiando a todas as familias por todo o colexio, por onde teñen que ir, lle van contando, explicando e bueno, teñen que ensayar todo ese guión e ese recorrido. Ademais, embelecemos, claro, corredores, intentamos plasmar todo o traballo feito sobre construcción do noso curso nos corredores e que quede toda a vista. Incluso, eles decidiron, hai uns anos, e agora a ver quen o quita, facer unha cafetería para ese día, e levar café, levar as familias, bueno, pues, entonces, pues agora, como os pais a contan tamén con eso, pues seguimos ca cafetería. Despois, bueno, aquí son mostras de trípticos, de invitacións feitas por eles, casi sempre en formato digital nestes casos. E, bueno, non me lío, están recollidas nesta presentación que tedes accesible e tamén no concurso de traballos por proxectos que presentamos e que están, bueno, pues está todo o proceso e todo especificado ali. Traballanose todas as competencias, todas. Ao final, vas tirando daqui e dala e este tipo de proxectos son moi completos, entón, ao final, se traballan todas. Como organizamos a visita? A ver, sempre facemos un ensayo xeral, o día anterior e ese ensayo xeral para que todos poida ver a todos, pois organizamos porque senón o primeiro ano pecamos de que só viron as familias os proxectos e decimos, pero, Dios mío, isto non pode ser. Agora non, o día anterior xa os nenos ven o que fan os demais e despois ese día, pois máis ou menos para que vos hagades unha idea, está aquí recollido. Teñen que repetir 4 veces porque facemos 4 grupos ao ver tanta xente, porque veñen 200 e pico. Entón, repartimos o número de persoas e llevamos dando invitacións de distinto color e eses siguen eses guías e cada clase repite 4 veces a súa intervención, que non é de máis de 5 minutos. O sea, teñen que resumir, incluso ensayan cronometrando. Os guías teñen estas rutas que llevan levando, entón hai que estudiar ben para que non se mezclen uns cos outros, pero van indo, recorrendo todo o colexio. E xa vos poño o vídeo final, porque ás veces as imaxes falan máis que as palabras. Chega o gran día e, sobre todo,
moita emoción e algo que non olvidan e que esperan para o curso seguinte. Entón, bueno, tamén aprender a través da emoción e a forma de que quede fixada. Estos días non os olvidan máis os nenos, aparte de todo o proceso que levan traballado. Pois deixo co vídeo final. Exposición oral, no lectura. Desexamos que vos gusten as nosas exposicións. Moitas gracias. Moi bonito, todo moi bonito, sodes uns campeóns, que traballades moi ben. Que foi o que máis gustou? Pois non te sei dicir, pero doulle un 10 a todo. A todo. Moitas gracias. Todo o traballo do fixeste dese aí duro durante todo o ano. Moitas gracias. Pois pareceume genial. Gustoume moito a exposición de quinto de China e a de segundo. Viste? Claro. Por supuesto. Genial. Pois a verdade estou moi preparada. Alucinada. Felicito vos a todos porque de verdade a organización un 10,9 con 99, que é a nota máis alta do matrícula de honra.
encantoume. Fixeste de lo fenomenal, vostedes os mellores. Todo. A actitud de todos os rapaces en todas as aulas presentando o seu proxecto. Gustou moito. E que foi o que máis te gustou? Vale, Gracias. É que vi tanto que si, por exemplo, se digo unha cousa, igual se me quedou outra atrás. Es lo sitio de... Deixo aquí, porque quero darlles paso ao proxecto Intercentros, que me parece, bueno, unha proposta super interesante, non quero roubar máis tempiño. Bueno, moitísimas gracias. Pantalla aquí, ¿dónde está por ahí Marcial? Ay, no, pero no está maximizado, ¿no? Ok. Gracias. Bueno, bo día a todos. Gracias por estar aquí. Gracias á asesoría pola confianza. Eu chamome Rosana, son profesora de filosofía no IES Punta Candieira, en Cedeira. Son coordinadora da biblioteca escolar. Eu chamome Dulce Carro, son titora de terceiro de primaria e membro da biblioteca escolar do CEI Nicolás del Río, da biblioteca Carlos Labraña. Bo día. Perdona, isto en PDF, verdad? Perdón, foi se non so técnico. Isto o PDF. Non te des a conexión, é que senón non funciona. É que prefiero, perdonade. Mirade, escoitadesme así? Sí. Vale, perfecto, porque eu prefiro falar de pé. É que hai un enlace, se non entro eu no en Preci, porque é que en PDF. Eu mandei o enlace. Podesme conectar, entón? Sí. Perdonade, se podía ter feito, bueno, outra vez de novo, é que un PDF é un pouco ladrillo, entón creo que esta vista é moito máis dinámica, non? Ben, o noso proxecto chamase de Festas pola Vila, é un proxecto intercentros entre un centro de primaria e un IES e entre niveles moi distintos educativos, non? Que iremos mostrando conforme vayamos falando del. O proxecto nace en base a algo que destacamos a xeito de hashtag porque nos parece efectivo, porque somos comunidade, ou iso é o que consideramos, porque somos pobo, memoria, patrimonio, escola, pero sobre todo somos, ou consideramos que somos, biblio viva. Falou antes Mar Venegas xustamente disto, non? E tamén, o sea, creo que calquera que estea en plan B
considera que a Biblio é un espazo vivo, non? Intercentros porque os alumnos que colaboraron foron alumnos de segundo de primaria, o non sabes, nos temos en terceiro, do CEI Nicolás del Río, e alumnos de primeiro de bachillerato, concretamente 6 alumnas da materia de antropoloxía de primeiro de bachillerato. Intercentros, interxeneración, interdisciplinar, un pouco de todo, non? E que hai detrás do noso proxecto? Bueno, pois un soño que nace hai 4 anos aproximadamente entre a biblioteca Carlos Labraña do CEIP Nicolás del Río, concretamente a súa anterior coordinadora, que está de baixa, que se chama Rebeca León, a que lle quero agradecer o impulso que eles, sendo Plan B, intentaron darnos a nos, que ainda non éramos Plan B, para elaborar un macroproxecto o Día do Libro, que saiu fenomenal, e que de alguna maneira fixenos creer que moitas cousas podían ser posibles, non? As bibliotecas escolares de Cedeira colaboran en moitísimos proxectos, non só en proxectos puntuais de datas concretas do ano, senón tamén integrando o currículum cedeirés, o currículum de antropoloxía de primeiro de bacharelato, polo específico e máis polo xeral, non? Son fonte de documentación, como todos ben sabedes, pero tamén son fonte creativa, coeducativa, creativa, lúdica, absolutamente de todo. Unha biblioteca é o corazón. Eu, personalmente, considero que a nosa biblioteca, e creo que Dulce está de acordo con nos, e Rosa, que está aquí diante, que é a coordinadora tamén, realmente son o corazón do centro. Creo que perderían moitísimo impulso os centros se lles quitamos as bibliotecas tal como están agora, non de hai 10 anos, sino esas bibliotecas que son espazos onde pasan tantas cousas. Evidentemente todo está avalado polo Plan B, no caso do CEIP Nicolás del Río, ademais porque é un centro lía, unha biblioteca lía, e evidentemente os nenos. Eu estou de acordo co que decía Mar Venegas fai nada media hora, que eu tamén os prefiro a eles, prefiro falar con eles, non con vos, sinto, pero son, creo que, o ser da educación e o que está detrás de todo o noso proxecto. É dicir, facer algo por eles, para eles e contando con eles. Eso é a educación, dende o noso punto de vista, e eso son as bibliotecas dende o noso punto de vista. Unha casa con portas abertas, onde calquera proxecto é posible. Pois, como dicía Rosana, a biblioteca é esa casa de portas abertas que nos acolle, que para min son moi fundamentais a colaboración das familias. As intento integrar en moitísimas actividades rutinarias que fago a diario cos nenos, por exemplo, nos grupos interactivos. Non sei se coñecedes as comunidades de aprendizaxe de Ramón Flecha, podedes mirar por aí. Entón, os pais firman un contrato de confidencialidade e pasan a formar parte, a traballar en equipos cos nenos. Eles o que intentan é que todos os nenos participen, que todos os nenos colaboren, e son os grupos, os equipos de nenos os que resolven as tarefas que se lles plantexan. Eu estou un pouco en todos lados mirando destes problemas que van xurdindo. Outra actividade na que tamén contamos coas familias son as tertulias literarias, nas que lemos un clásico da literatura universal, pero aquí tanto os nenos como os adultos estamos ao mesmo nivel ante a lectura. Todos participamos, todos realizamos un diálogo e contamos con 2 moderadores, que é un neno e un adulto, escollidos por eles. Pero as familias participan en toda a vida do proxecto da aula. Mostra diso son as fotos que tedes ali, onde están tamén participando, pois en saídas, nos grupos interactivos. E agora vou a explicar un pouquiño máis o que o proceso, que non foi igual no IES que no CEI, evidentemente. Primeiro comenzamos coa recollida de información, e para isto sempre enviamos unha carta ás familias para explicar en que consiste o proxecto, para convidar a participar
e para solicitar documentación, información. Con toda esa información recadada das familias e dos diferentes axentes sociais é seleccionada nas asambleas de aula. Tivemos a sorte, tanto IES como CEI, de contar coa participación de Rafael López Loureiro, que é un mestre xubilado da nosa vila, é un escritor e amplo coñecedor das nosas tradicións. A segunda fase do noso proceso é a posta en común. Cando decido diseñar un proxecto, acórdome de Howard Gardner e as intelixencias múltiples, que di que a cada neno temos que darlle aquilo que necesita. Uns aprenden mellor tocando, outros sulindo, outros escoitando, outros vendo. Entón, intento abarcar ese amplo abanico de posibilidades que poidan xurdir na aula. Pero isto non quere dicir que eu chegue setembro e que xa teña todas as actividades pechadas, nin moito menos. Que serán os intereses dos nenos os que me guían no seu deseño. Pero que si teño claro é que farei unhas actividades de documentación oral e escrita, donde se documentarán na biblioteca e a través das familias. Farei outras actividades de selección da información, ali os vedes xa co procesador de textos na aula de informática. Outras actividades con soporte gráfico, como pode ser a da auga de rosas. Outras actividades que teñan que ver coas tecnoloxías. Pensade que estes nenos xa naceron nisto e o que lles espera as profesións que aínda están sin crear van ir todas encamiñadas hacia ese lado. Aí os temos con Escornabots intentando, por medio de pistas, identificar lugares emblemáticos da nosa vila. Por suposto, recordádevos da necesidade que ten o neno de ver, de tocar. Entón, é moi importante realizar salidas. Recordade a María Montessori e a súa frase da man como instrumento dos seus desexos. Entón, tamén saímos. Por exemplo, aí estamos cun cetreiro na nosa vila, polo San Xosé. A terceira fase do proxecto é a creación artística. Ten unha cantidade inmensa de creación este proxecto. Aquí, unhas veces, para escoller a data, escollíamos porque tiña un interés especial na nosa vila e outras veces era por reivindicar a hora de escoller a festa do mes. Aí os temos polo San Andrés, creando San Andresiños con Jorge de Jong, que nos documentou en canto a lendas inmensas, unha cantidade inmensas. E aí está Luis, que é o avó dun dos nenos, e estamos traballando o crecemento dos animais. E a última fase é a fase de dramatización e de difusión. Evidentemente, despois de moitos ensaios e de moita práctica, tiñamos unha canción, un baile, algo elaborado que podíamos compartir. Por suposto, convidábamos ás familias e a todos os axentes sociais, porque todos eles se viran involucrados. Este é un proxecto de todo, un proxecto do povo, porque todos participaron e todos colaboraron. Entón, pois, os convidamos a ver esa creación. Por suposto, hai algo moi importante que eu creo que tamén que hai que educar no agradecemento. Os nenos sempre tiñan, ao final de, por exemplo, aí nos cantos de Reis, cando convocaron as familias, nos viñeron a escoitar, ao rematar, deronlles un pequeno agasallo que foi un marcapáxinas, pois para que levaran de recordo cunha pequena poesía do canto de Reis que cantaran. E xa ao final, para crear memoria colectiva, tan só quedaba difundir. E o fixemos a través dun calendario mensual no que na data da festa tiña ligado un código QR que levaba á creación pois que fixéramos. Ben, como ben dixo Dulce, no IES o traballo fixose dunha maneira un pouco diferente. Estamos falando de pequenos con unha diferencia de idade de 10 anos, os pequenos de segundo de 7 anos e os de bachillerato xa algúns tiñan 17 daquela. Entón, no IES, ainda que o proceso é exactamente o mesmo, é dicir, seguiu as mesmas fases, o traballo desenvolvido foi diferente. Non só pola idade, sino por outro factor que é bastante importante, que é a carga horaria. A materia de antropoloxía, en primeiro de bachillerato, ten 2 horas semanais. E esas 2 horas semanais tiñamos que desenvolver todo o traballo de documentación, e de creación, e logo compartilo. O traballo intercentros, ou este proxecto intercentros,
sempre se desenvolveu, salvo en ocasións moi puntuais, dentro do horario lectivo, non? Entón había que nos trasladámonos nós, evidentemente, que supoñía moitísimo menos problema, porque eran pequenos máis adultos, con moita máis independencia, etc. Ben, polo que respecta a recollida de información, esta é a nosa biblioteca, un rincón da nosa biblioteca. Nós tamén contamos coa colaboración de Rafa López Loureiro, para a documentación, e, dende logo, a nosa biblioteca. A biblioteca do IES ten moito documento antropolóxico en soporte de papel, o sea, soporte tradicional. Entón, intentamos completar esa fonte de documentación con outras, digitalizadas, evidentemente, pero sobre todo a oralidade, que tiña moitísima relevancia. En antropoloxía é esencial a oralidade, non? E en este proxecto de festas locais, pois moito máis, non? A posta en común elaborouse da seguinte maneira. O grupo de primeiro de bacharelato do ano pasado, do curso pasado, non só colaborou, o sea, non só participou neste traballo por proxectos de intercentros, sino que participou noutro que tamén está nos premios. Este ano fomos moi afortunados en Cedeira, está nos premios de traballos por proxectos, que foi o proxecto LOBA. De tal maneira que as pequenas de antropoloxía, porque eran 6, participaron en 2 proxectos, en 2 traballos por proxectos. E iso fixo que este traballo intercentros non só fora das alumnas de antropoloxía, sino que os alumnos LOBA tamén colaboraran neste macroproxectos da vila, macroproxecto da vila, perdón. Esas 2 fotos que tedes aí foron xustamente unha desas circunstancias. Non a de arriba, que si é unha foto na biblioteca elaborando o traballo, pensando no seguinte traballo, na posta en común para poder desenvolver todo o seguinte, senón que a colaboración dos compañeiros para poder desenvolver despois unha das postas en común e facela pública no auditorio municipal. Todo isto sempre hai que ter, pensábamos nos que había que ter 2 cousas en conta. Primeiro, a tradición, e logo a idade dos alumnos cos que íbamos a elaborar ese proxecto e a compartir o que eran os peques de segundo de primaria. A creación artística, son 2 exemplos de creación artística. Un é máis manual, que son a elaboración de cintas para os maios, e a outra é unha foto do Día da Candeloria, onde elas elaboraron unha posta que despois veredes, non vou a destripar moito máis, un pouco máis polo miúdo. E a creación artística realmente para elas supoñía o momento de gloria, onde máis disfrutaban, porque pensaban nos pequenos como facelos partícipes, escenificando, pero tamén con un elemento lúdico, é dicir, intentando introducir os xogos, sempre que se fixeron actividades compartidas, que foron 4 actividades compartidas, realmente, as 4 de todas as festas que se fixeron. Dulce fixou un montón, unha por mes, pero nos participamos en 4, por esa diferencia horaria. E logo estarían a dramatización e a difusión. A dramatización e a difusión fundamentalmente contou con eso que xa vos adiantei, de alguna maneira, que foi moverse o CEIP para desenvolver a actividade deseñada, contar con este alumnado de primeiro de bacharelato, os compañeiros das alumnas de antropoloxía que elaboraron o proxecto LOBA para, por exemplo, participar nun festival dos maios no auditorio municipal, onde integraron a actividade creada polos nenos de segundo, de primaria e por eles mesmos, e onde invitaron os pais, é dicir, foi un acontecemento para toda a comunidade, non só educativa, sino da vila, non? Nós tamén contamos con unha ventaxa con respecto aos centros de primaria, que temos redes sociais pois un pouco máis laxas, de alguna maneira. Casi todos os alumnos teñen Facebook, Instagram, Twitter, así que nós tamén. Na biblioteca temos de todo, a parte do blog, pois un Facebook, un Instagram, un Twitter, e eso foi a nosa maneira de difundilo. E tamén coa elaboración dos códigos QR que se insertaron en ese calendario que veu sendo o produto final do proxecto. E somos unha vila mariñeira. Logo, despois de plantexar este proxecto, vimos que somos quen de facer medrar o mar, evidentemente, porque é productivo. O son, porque a música é un elemento importantísimo neste proxecto. Todos os proxectos contan con
creación musical, e cando falo de creación propia. Nos temos no INSTI a grandísima sorte de contar con un profe de música que é unha maravilla e que compuxo música a veces con texto tradicional e outras non tan tradicional, pero esa música está integrada, tonada e cedida para todo este proxecto, non? Así que tamén me drousan o son e, por suposto, a palabra. Volvo outra vez a citar a Mar Venegas, que realmente non contaba con iso, pero a palabra, efectivamente, vai asociada ao pensamento. Eu son profe de filosofía e hoxe coincido con ela plenamente moitas das cousas que dixo. E para desenvolver o pensamento, a palabra é esencial. E o reino da palabra está na biblioteca. Sinto, pero é así, fundamentalmente. Aquí tedes un esquema do que foi o noso proxecto. As festas da vila, que fixemos conxuntamente, foron esas 4. O Samaín, a Candeloria, os Maios e o San Xoán. Son as máis enraizadas dentro da tradición, non só das festas da vila, sino do sentir ou do acervo antropolóxico de Galicia, que para nós tiña un significado moi importante. Logo amosaremos unha panorámica que é moi esquemática e, por fin, chegaremos á conclusión de que realmente cando se planta unha semente, agroma o que seña, non? Así que o Samaín ten unha importancia moi grande en Cedeira. Unha tradición que arranca de moi atrás e que vai cumplir 30 anos de unha celebración que se considera de referencia en toda a comarca. Os pequenos, todos eles, tanto os maiores como os de segundo, é dicir, como os peques, para eles o Samaín é, non sei, vai casi no seu ADN. Téñeno moi integrado, con moitas actividades que se realizan e desenvolven na vila por parte de outras asociacións culturais, de tal maneira que decidiron representar o Samaín por medio dos fantasmas, por medio do outono, que é o que hai que despertar. En eso consistía a actividade. Había que despertar o Samaín para poder celebrarlo, non? Había 4 estacións, que tedes aí representadas, o inverno, o verán e o outono. E despertado o Samaín podemos conmemoralo. A segunda festa intercentros foi a Candeloria. É cando comeza o comezo da luz. Na nosa vila se di que cando a Candeloria chora, medio inverno vai fora. Tamén é disculpas. Veña, que ahora bote un momento. Pois, cando a Candeloria vai fora, medio inverno vai... cando a Candeloria chora, medio inverno vai fora, é a época da astronada, para espantar as tronadas. Disculpas, En Cedeira é unha tradición da que vos quero falar, que son as apegotas. Sí, que me... Eso é o que vos quero falar. Pero quero continuar ben, sin deixarme nada de... Bueno, e tamén se di na vila que cando casan os paxariños. Na parroquia de Regua se celebra Candeloria, ou se celebraba máis ben, cun cocido e coas apegotas. As apegotas son unhas bromas mentireiras, pero que naquel tempo estaba permitido facelas. Hoxe en día serían un pouco molestas. Unha das apegotas que lles gustou moito aos nenos foi unha que lles contaron dun señor que estaba nun terreo moi lonxe, e que van unhas pequenas e o chaman. Vente, corre para casa, vente, que pasou algo moi malo. E o home, a todo correr, estaba lonxísimo, deixouse o corazón, deixouse todo, e cando chegou a casa, ves esternillar de risa a muller e as pequenas detrás. Como era tempo das apegotas, mellor foi poñerse a reír. Se fora noutro tempo, pois as que estarían correndo aínda serían as pequenas. Outro xogo moi bonito, que sí que se logrou Rafa recuperar en Cedeira,
son as luminarias, que son, como vedes ali, un bote de folla de lata ao que se fura e se lle amarra unha corda e se lle meten brasas do borrallo dentro e se lle dá voltas e se escoita un fungar e saen unhos círculos brillantes porque faise de noite e recorda ese comezo da luz. Pois a terceira das festas, evidentemente, foi os maios. Aquí a colaboración das familias foi fundamental. Tedes aí a elaboración, ese maio que está aí na esquerda foi elaborado fundamentalmente polas familias con algunha axuda das pequeniñas, sobre todo dos pequeniños, e pouca dos maiores, porque foi un día pola tarde. Entón, bueno, fundamentalmente fixeronos máis e pais e abuelos incluso, non? Ese maio serviu como decoración para esta actividade compartida da que vos falaba antes co resto dos alumnos de primeiro de BAC en ese festival de primavera, un festival loba que fixeron no Auditorio Municipal da Vila, donde desenvolvemos unha actividade de baile, non? De baile tradicional, que é un baile das cintas, é dicir, había un grupo de pequenos que bailaron alrededor do maio, o grupo das pequenas maiores que bailaron alrededor dunha cinta e outro grupo de pequenos que bailaron alrededor da outra, con unha canción moi bonita que supoño que todos coñecedes, que ademais non é tradicional, pero non galega, que é portuguesa, creo recordar, non? Adindo, eu a camiño... Bueno, pois con esa canción foron capaces de artellar un baile que a verdade que quedou precioso. Creo que ainda hoxe en día recordan, por lo menos os maiores, non só as que bailaron, sino todos os que estaban abaixo escoitando. Elaboraron, pois, todo ese material de flores de papel que luciron con moito entusiasmo, non? E a cuarta festa intercentros foi a do San Xoán. E descubremos moitas cousas. Por exemplo, que en Teixidelo se deixan nas portas candilexas e a erva de San Xoán para espantar dos meigallos. Traballamos tamén a lenda da Flor da Auga de Alonso Romero. Descubremos tamén pequenas curiosidades de aldeas, como por exemplo da Ribeira, que cascan un ovo e o deixan pola noite de San Xoán para verlle a figura e relacionan con acontecementos pasados ou futuros. Fixemos a receita da Flor da Auga, recollemos flores, as clasificamos, as debuxamos e, por suposto, o dramatizamos. Ese día as nenas traían un xogo de pistas para facer na praia, todos descalzos, pero amaneceu chovendo. Entón, bueno, levamos unha decepción porque tuvemos que meternos dentro do centro e facelo dentro para rematar na biblioteca, como sempre, pero limitou moito o espazo. Pero o importante que foi dramatizado e que foi vivido, que os nenos se quedaron co principal. E quitaron o meigallo porque lavaron a cara e tal. O final do xogo de pistas consistía niso. Ben, a vista de Paxaro, esa é unha das... A ver, a mascota do CEIP Nicolás del Río é un percebe. Percebín. Non podía ser menos. Chámase Percebín, tratándose de cedeira, pero ten outras mini mascotas na biblioteca, esta é unha delas, non? Casilda Gaivota. Pois a vista de Paxaro vamos a ver a liña do tempo, a creación dos rapaces e, sobre todo, unha grandísima recomendación. A liña do tempo é exactamente esta, non ten máis. É dicir, as 4 festas que están en amarelo son as que compartimos de forma activa e as azuis son as que, ademais, desenvolveu como proxecto propio e persoal Dulce dentro da súa aula e dos vagalumes. Este foi o noso produto final, de alguna maneira, donde se representaban todas as festas e os códigos QR que enlazan directamente con cada un dos vídeos que, de alguna maneira, se foron creando ao longo do curso. Este proxecto, non sei se vos fixestes antes, que poñía que había o símbolo do Creative Commons, realmente exportable, copiable, replicable e moi recomendable, porque non se trata máis que de reivindicar o que é propio de cada pobo, de cada vila, de cada cidade, de cada curruncho, incluso de casi de cada aula, si nos poñemos. Podedes facelo sin ningún problema. Parece moi difícil, así en principio, poder facer algo entre un instituto con un grupo de primeiro de bachillerato e uns nenos de segundo de bachillerato, de primaria, o sea, parece imposible. Pois non, non só non é imposible, sino que é increíblemente interesante, como poderedes ver
logo, non? Este Ceataulfo é outra das mini mascotas, é o que nos, de alguna maneira, fai ver que agroman as ideas. As ideas agroman en canto se planta semente, porque os pequenos son uns grandes entusiastas, son esponxas, absorben todo, e ese entusiasmo é o que, a fin de contas, fai que agromen as ideas, porque este ano que estamos nun novo proxecto, cos mesmos vagalumes, pero con un grupo distinto de antropoloxía de primeiro, outros 6 alumnos distintos, que siguen versando sobre o patrimonio inmaterial e que ademais pode ir a máis, porque esta é a nosa radio, a radio do IES, e aí tedes de que maneira vamos a facer un proxecto patrimonio inmaterial, as lavandeiras, viñeron as lavandeiras, falaron cos pequenos, entrevistaronas, o proxecto está ainda en camiño, por lo tanto, non sabemos como vai acabar, pero dende logo seguimos, é dicir que seguimos agromando. E por último, primeiro, antes de nada, daros as gracias e si poñen un vídeo moi curto que de alguna maneira representa unha desas festas, non? Eliximos este da Candeloria precisamente, bueno, porque é moi visual, moi bonita, moi colorida e porque ademais ten música que é propia. Paulo Vicente, de Sabucedo. Ese mismo. Sí, guau, é un crack. Un crack, nos estamos moi contentas de telo. Sí. Bueno, falei antes del, pero non digo o nome, pero sí, unha maravilla. Creativo, bueno, todo, traballador. Bueno, desculpade, que a min tamén me pasa como a Mar Venegas, falo mellor cos pequenos que cos adultos. Bueno, non sei se queredes facer algunha cuestión, algunha pregunta. O Creative Commons, creo que todos estes proxectos, non só o noso, evidentemente, todos estes proxectos que a asesoría ten a ben premiar e de alguna maneira compartir con todos vos, copiadeos, pero sin medo, eu invito, nada está registrado, nada. Copiade todo, creo que a xenerosidade é a primeira lei sagrada do ensino. Non sei se
se alguén quere ver, trouxemos unha pequeniña mostra do calendario que creamos. É algo moi simple e que pode facer calquera se vos animades, Simplemente poñer en valor o que tedes. Apetece. Se non hai máis preguntas, unha pregunta. Bueno, a comer, non? Gracias por vir.